Benvidos a Todo Mal, o programa que non quere tapa, pero pide a pos outros. É o postre tamén. Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dos subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Que tal? Como estás, Marcos? Dixeches o do postre e creo que temos que facer unha petición para o goberno Unha petición, antes de empezar xa. petición popular. Sí, que se elimine dunha vez por todas esa cousa que está sangrando a nosa juventud e acabando con un montón de sueños, que é que no menú do día poñan café ao postre. Café ou postre? Que o café é €1. Sí, é verdade. Méteme 50 céntimos máis, pero deixame tomar café e postre. Sí, non, como que é como o café de €1,20 ou o postre que vale €5. É como, meu, non sei, pero se teño que elegir, tomo o postre e vou tomar o café a outro sitio. Non son eu Morati, pero a matemática... Bueno, vamos a arrancar o programa. Vouche contar que a sección, como sempre que inventei hai 2 días. A sección todo me pasa a mí. Entonces, quero contar que nos denunciaron un vídeo en TikTok e está eliminado, está en la web oscura, non existe, está bloqueado, vamos ir presos para a cárcel, para Guantánamo. Que? É verdade, É que dice que dixeches web oscura, que non sei que carai. Hola, deep web, joder. Pero de deep a oscuro hai un largo trecho. Pois... Para ti, esto era deep. Eu chamolle así. Oh, carai, a mí eso sí que me mata. A xente que di, eu chamolle así. Bueno, coita. Pásame o fliqui. O que? O martillo, pasa que eu chamolle así. Eu chamolle así. E iso pasa en Galicia. E a xente vai tan contenta. Non che dá curiosidade saber que vídeo nos bloquearon? La verdad que non. Bloquearon-nos un e eu teño ligeiras sospechas de que é que te metes con Pablo Motos. Eu. Ti. Pero levo Porque... moitos anos traballando en internet e só me bloquearían un 50-60% dos vídeos. Así que eu non fun. Pois sí, bloquearon-nos un vídeo. Entonces, bueno, pois... Por meterse con Pablo Montes? Ai, non sei. Non sei, a mellor é por outro motivo. E que motivo? Eu só estou dicindo que é ese. A mellor é outro motivo, non sei cal é. Ou que dicías algunha palabra obscena, cousa que me extraña. É raro que te dixas algo obsceno. Non, nunca pasou. Bueno, que máis cousas nos pasaron esta semana? Ti crees que está Pablo Motos vendo os nosos vídeos e dicindo ese quito! Este non, que é gracioso. Entón, imos, vean. Non gravamos a semana pasada. E foi polo tua culpa. Por que por Eu que sei, porque a alguén lle botar a culpa. O veña, foi culpa mía. Eu podo cas culpas todas. Estas e máis co de gobierno de Zapatero. Vale. As culpas que asumo eu. Fixeches algo ti? A semana pasada que non gravamos. Traballar como un hijo de puta, pero feliz. E foi ao pádel. É verdade que foi ao pádel. Buah, conto eso. Sí, con todo o pádel. O pádel é, para min, o deporte da xente que non quere facer exercicio. Pois sí, eu non sei. Cando che chaman para xogar ao... Era a primeira vez que iba a xogar ao pádel, isto é importante remarcalo. Sí. Primerísimo. Pero recordemos, foches a clases de tenis que as pagabas e non ibas. Entón non fun. Bueno, pero estabas anotado. Estar anotado para mí xa convalida, Eso xa dá un plus. Sí. Vou anotar ao puticlub, a ver se me convalido a follar. Ainda que non vai, Bueno. Un salmanato. Pois, que te inviten a xogar ao pádel, ven ser darte de conta que na túa vida xa empeza a costa abaixo. Cando te invitan ao pádel xa te das cuenta na túa vida que a partir de agora hai que pasar a ITV cada ano. É que non hai xente que vai xogar ao pádel con 20 anos. Por eso, ben, espero Hai xente que vai a unha cancha de pádel con 20 anos a porque vai fumar porros. Claro, ao único que podes ir. Que ir a xogar ao pádel é darte cuenta de que se a vida fora unha empanada, ti xa comeches a parte boa, a do medio, a que ten a zaragallada. Agora quedache comer o croio. Hai xente que gusta a codia. Sí, pero fai falta moito viño para baixala. Non, hai xente, eu conozco esa clase de personas, hai xente que ve unha empanada e cómelle o cucurucho que lle chamo eu e o resto non. Claro, eses son os que xa nacen vellos.
Esa xente que está xogando todos os nenos e ves a un neno sentado ali mirando así cos vellos, en plan... Inda se amargar, hombre, inda se amargar. Na vida hai dúas clases de personas, os que comen o cucurucho da empanada e o do medio, igual que o do pan, os que comen a mija e o duro. Son las dos grandes... Las dos Españas, que... Sí, é no único caso no que non comes o duro. Como? A mí me gusta máis a mija, sí. Pois nada, que me dixeron, vente a xogar ao pádel, e non sei que, e dixeron, tes pala? Teño. E cheguei ali ca miña pala do cemento e dixeron, non era esa! Debía ser a de jardín. Porque resulta que se ti lle chamas raqueta, poñes nas patas de atrás, hostia. Non le gusta nada que lle chames raqueta aquí. Ela que é unha raqueta é unha pelota, a pelota dos cans. Esa É a que mesma. se usa, non? Claro. Aquí teño ao can. É a pelota esta de poñer detrás ao gancho do remolque. Esa é a Esa pelota. mesma, esa é a pelota. É a pelota do pádel. Que despois non vale e úsase para o pádel. Claro, as que non valen para puñello tal. Claro. Eso, que non lle gusta que lle chamen raqueta, non sei por qué. Os xogadores de pádel son como as parellas. Se te confundes de nombre, enfádanse. Unha caprichosidade que teñen. Por lo que sea, Por lo non? que sea, que teñen ese capricho. Depois estás ali, de pé, Sí. podendo estar sentado, porque o movimiento que hai é bastante pouco. E vanche tirando e tú devolves. Pero que pasa? Que hai unhas paredes ali de cristal, é como se te meteras nunha pecera. Eu botei todo o partido mirando para arriba a ver se caía comida. Porque os meus peixes xa pillo botaban así. Eu nunca entendín o pádel porque é como se va a ter as paredes, vale. Si É como se no fútbol che din, se botas un balonazo fora e dar na cara a un fulano, vale. Que se vale. Ai, vale. Son risas. É que non ten sentido, ningún. Bueno, é así o seu xogo, porque é un... Que inventarías? Chamaronlle pádel por non chamarlle o deporte que inventamos para non ter que ir buscar a pelota. O facíaselle moi largo. E dixeron, poñe pádel. Sí, non? Me si será un deporte de bajos que teñen o marco da porta e non hai porta. Os quais teñen a súa porta, non pádel nada, nin puerta. E de bajerío total. E pois tíranche contra... Se bate no chan e depois bate na parede, eso está legal. Se bate na parede e depois bate no chan, eso está ilegal. Dios, que descontrol. Eu non entendo nada. Eso é como a Guardia Civil que roda as lambidas. Un día sí, outro día no, lo que eles van vendo. Non, iso recórdame un mozo que tuve, que eu liábame con un e molestáballe. Ora, un liábase comigo e non pasaba nada. É parecido, non? É parecido, pero non é o mismo. Ah, vale. E ali, e que fan? Tiranche así cerca da parede. Que podes levar cos dentes contra a parede? Eu non fun a ningún. Eu aí me planto. Poder chocar. Eu prefiro buscar a pelota que non chocar. A mí sabes que me jode do pádel e do tenis? Que sempre vas con algún lumbreras que non cha bota, que bota cha outra esquina en vez de botar cha a ti. Pero aquí estamos, a pasalo ben ou a correr, joder. No pádel Eu se quixera correr iba ao gimnasio, iba a correr unha cinta, iba polo monte, non vou xogar ao tenis, é ao pádel. No pádel é imposible, porque bote onde cha bote, e acaba che no lado. É como unha partida de raquetas de playa. Os collóns, que na playa cansaste. Palas de playa, perdón. Ai, non sei como está... A legislación. A legislación aí. O caso foi que eu estaba xogando ao pádel con un genio, o meu irmán. Estamos xogando ao pádel e a primeira vez en mi vida que xogaba ao pádel, eu dáballe para o outro lado. E de repente escoito, atento ahora que imos 40 a 30. Ti te crees que vou cambiar a forma de xogar? Por ir 40 a 30, ou por ir 50 a 50, ou por ir 80 a 20? Eu non sei a que estamos facendo. Eu estou botando para o outro lado. É gracioso. Sabes? É que boto a pali e listo, pero non quero complicación, non me metas números. Xa bastante me costa darlle a pelota para que me metas números na cabeza. Sí, a mí jode moitísimo eso. En vez de ir 1, 2, 3, 4, 5, 15, 30... Por qué? Bueno, é a magia del pádel. La magia, vou dicir que vou inventar un equipo, non, vou inventar un deporte, vou dicir, pois se metes un punto son 80, e se metes 2 son 35, ala. Total a matemática, inventei non. Pa esta semana vou volver. Sabedes por qué? Porque ao final tomaronse unhas cañas e foi un pouco borracho para casa. Que é polo que a xente de 40 anos facedes deporte para depois tomar... 40 anos que deporte. E para falta acuchillar a unha persona así.
pero... Eso é polo que as feas facendo as cousas. A diversión e el humor. Non, é verdad, é un número, é o que tens ti. Pero non é ese. Casi. Bueno, que che iba a dicir? Dios, casi temos 50.000 seguidores en Instagram. Tómalo. Eu quería propoñerche unha cousa. Para cando tiñamos 50.000 facemos un roast. Eu pensei que ibas a propoñer de facer un Lola Flores. Que é un Lola Flores? Si cada español me diera una peseta, Ay, pues... yo tendría 50 millones de pesetas y pagaría la multa con Hacienda. Y si cada chicorita nos dera 50.000 euros, teríamos 2,5 millones de euros. Ai, non hai, que cada un me dera un euro xa me daba con canto nos dentes. Non lle pidas cartos á xente. Eu non lles pido, pero se nos queren dar. Fago como nas bodas, deixo o número de cuenta aí abaixo do vídeo. Oye, unha cosa que agradeceu en Instagram que dicía unha tipa. Dixéronme que fixera un crowdfunding. E eu, eso non o vexo ben. Porque eu non vexo ben que a xente me pague as miñas cousas. Así que o que fixen foi que vos podedes suscribir ao meu Instagram. E entonces bajádome por aquí e fagamos os vídeos con contenido especial. Foi como, hostia, exactamente lo mismo. Vale, pois por 50.000 non lle pedimos cartos a ninguén. Facemos un roast. Sabes o que é un roast? Eu sí. Usted? É insultarse. Eso es. É que, claro, non vou propoñer outra cousa máis que esa. É como o que fagan as vellas, pero á cara. Aquí, dame por detrás, é moi fácil. Pensei que ibas a dicir, o que fan as vellas pero pagándoche, que hai xente que lle pagan por facer eso. Por insultarse. No roast, cando sale en Central Comedy, que é máis central que comedy. E a Comedy Central. A ver, eu quero dicirche unha cousa. Dormín 4 horas, descúlpame. Vale, dormín un pouco mal. Dormiste 4 horas. Como quedaría o pobre rapaz. Ojalá. Vale. Sí, pero bueno, podemos avisar que non dormimos nada e non houve moito tempo de preparación. E pode ser... Non, como que non dormimos? Non te sumes al carro de non dormir, ter insomnio, tienes como mi nai. Ai, dame unha perna. Ai, a mí tamén é verdade que me dói a barriga. Sempre ten que quedar por encima de los dolores. Pois ti igual. Eu dormí 4 horas, ai, eu tamén dormín mal. Cantas horas dormiches ti? Claro, unha jabalí. 6? Para min 6 é... Con 7 unha persona xa é funcional, Unha persona, pero non telegaita. Eu teño que dormir 6 ou 7 horas por tele e 7 por gaita. En menos 12 horas non funciona. Que iba a dicir que eso tua nai é porque é moi gallega. E os males dos gallegos son cooperativos. Todos os males dos gallegos son todos. Un gallego chupa todos os males que ten ao redor. Se hai un gallego que dice, dói má cabeza, a min tamén me leva doendo todo o día. Sí, sempre ten que ganar. Claro. Non é ganar, é acompañar no dolor. Mentira, porque somos sempre é... solidaria. Non, sempre é. A min tamén me dói, pero creo que me dói un pouco máis. Claro. E se ti tomas un paracetamol de 500, ele toma de 1 gramo. Claro. O gallego, se ti tomas 500, ele sempre toma 1 gramo. Pero un pouco... O que vai dar pasar? Porque sempre ten que ganar. É así. Pero é por amistad, por cariño. Non, eu creo que é por competitividade pura e dura. Que non, perdín un brazo ca desbrozadora. Bueno, me saltou unha ulla e estou aquí tan tranquilo. Para facerche ver que é menos, e así a ti doche menos o brazo. Pero te duelen os sentimientos. O gallego é todo bondad. Pero como o gallego non insisten os sentimientos, que é verdade. Verdade. Outra cousa, vai ser o día do pai. Entón, eu quero propoñer... Estás nerviosa? Tens que ir a andar gan, por Dios. Non. Un día vanme quitar o da broma de que eres promiscua e o podcast acaba se que vai de que tirar. Sobre todo cando non hai nada preparado, é como, e tú guarra? E xa sei, con eso tiro. Quería che dicir, vai ser o día do pai. Entón, eu o que quería é que os nosos chicoritas nos mandaran historias e anécdotas que lle pasaran con seus pais ou cousas graciosas que dixeran seus pais algún día. E a que máis nos guste, comentámolas aquí no programa, e a que máis nos guste, damos unha camiseta do Todo Mal para que ella regale o día do pai. Que che parece? Vale, genial. Eu contei a de meu pai a desarruchar, acordados? Cal é desarruchar? Que no verán, cando un chico moi guapo fixo unha cousa pecaminosa e ilegal en Tailandia. Ah, hostia, é verdad. Foi o de cando era, é verdad. Cando era o de Daniel Sancho. Pois, que tirou unha persona... Sí, todos sabemos. Bueno, meu pai quedou así moi calado na comida e dixe, tamén, parece mentira que non sepa
o traballo que das a arrochar un cadáver. É moi brillante, claro. Tamén pode ser historias de, ao revés, de ti con teu pai, non? Eu, por exemplo, contei algunha vez que eu de pequena nunca sabía como se chamaba o meu pai. Eu os contei, na verdade. Non sabía o nome do meu pai e tiñamos un cuadro na casa dun retrato. Sabes que o que estás contando, tal cual o estás contando, parece que non sabes quen é teu pai. Eu non sabía como se chama meu pai. No. Teu pai ten un apodo. Vale, Entonces, claro, meu pai ten un apodo. Entonces nunca non sabía cal era o seu nombre de verdade. Eu pensaba que o seu apodo era o seu nombre de verdade. Entonces, de feito, porque meu pai chamase Sesi. Con dúas S's, vale? Por Josecito, Sesito, Sesi. Xa deixo aquí a explicación feita. Entón dixen que, cal será o seu nombre de verdade? Pois había un retrato na casa e na esquina da dereita inferior aparecía Pacucho. E dixen eu, pois meu pai chamase Pacucho. E non, era a firma do que fiz o retrato. Pois ese tipo de historias tamén valen. Quería che dicir, a historia que máis nos gusta, mandamos unha camiseta para mandarlle polo día do pai, para que lle regaledes aos vosos pais, ou porque queredes con ela, que sodes uns camándulos e eu xa sei que ides quedar con ela, se usades a excusa, e se inventades a historia tamén me vale. Vale. Non. Xa é moi boa. Xa moi boa, é un premio a la creatividade. O importante é que a historia sea Aquí non vamos por notario tampouco. A mí dime ahora que isto pasa palabra. Iba meu pai no unicornio hacia a luna. Eu si despois a historia... E ao mellor é un cabalo cun corcho aquí, un corno aquí, e que iba borracho a discoteca La Luna de Pontevedra. Pues moi bien. Ves? Como todo ten sentido. Teño unha teoría loquísima. Hostia. Loquísima, pero acertadísima tamén, porque... Isto preparástelo ou é como o resto do programa que está indo aí? Ai, mi pequeño padawan, que preguntas me haces. É que sabes que pasa? Que xa, cando ni siquiera pasas gafas, un minuto é como, vale, o sea, non hai nada preparado. Hai dous tipos de programa. No que estou sin gafas porque non vou ler, e no que estou nas gafas porque me dá a cabeza. Esos son os dous únicos tipos de programa que hai. É verdade. Dios. A teoría é a seguinte. Isto vai revolucionar Galicia, xa te digo. Porque é unha teoría que vai ás leyes da física. Hostia. As leyes da física, pero aparte, un caso moi curiosísimo. Galicia é a única nación que ten leyes da física propia. Danse cousas que non pasan en ningún outro sitio do mundo. Isto entronca a teoría da relatividade. Tranquila, que escoitaches entronca e xa te puxaches cachonda. Significa que une dúas cousas. Vale. Eu vou che dir unha cousa. Que? Nunha guerra dialectal ganas ti, nunha de hostias ganas. Xa, pero non vas ao crossfit. Agora teño che menos medo. Non vou, pero sei dar patadas nos collóns igual, Mierda. Sabes de que vai a teoría da relatividade? Si, de que todo é moi relativo. É outra movida, mellor. A teoría da relatividade é, por exemplo, por que se estou facendo masa unha hora parece que dura moitísimo e se estou tomando churrasco e calimocho parece que me pasou un aire. Esa é verdade. Esa é a teoría da relatividade. Si, pasa moito iso de que hai cousas que se fan moi largas. Como por exemplo? Non, cada un que pensa as súas movidas. Pois eso, que as cousas son relativas. E tamén está as leyes da física, da observación e da luz. Sabes o que creo? Debería repasar un pouco O temario, o temario de física antes de empezar a decir chorradas. Pero bueno, máis ou menos vai por aí. Vale, a miña teoría é a seguinte. É unha teoría científica, por lo tanto ten un nombre científico. A teoría di así. É un enunciado. A teoría di o seguinte. Os campos da festa de Galicia son como as pirolas. Bueno, eu creo que Newton estaría de acordo. Newton sí, porque era moi fiestero. Era moi fiestero. Era italiano, le gustaba el vino. Eu creo que sí. Eu creo que a traducción do latín prácticamente sería así. A traducción do latín sería de campus festais. Pirolón que te dá. Que te dá, pirolón que te cae. Bueno, que? Os campos da festa en Galicia son como as pirolas. Por qué? Por qué? Eu só que quero saber eu por qué. Porque de día son chiquitos. E de grande, de día son chiquitos e de noite aumentan de tamaño. É verdade. Ti vas ao campo da festa, aí un día calquera,
un 23 de marzo. E o campo da festa é chiquito de todo. Aquí, está aquí. E pois ti chegas o 15 de agosto ao teu campo da festa e aquilo é tremendo, é unha esplanada gigante. Un camión de 18 metros aquí, outro de 27 alá, 70.000 os coches de choque, os saltamontes, a Noria, eu que sei, David Vidal nunha esquina vomitando, pero hai de todo, hai de todo. 7 ou 8 bochinches aí a vender cantinas, a vender de todo, hasta ten habido chovos de kebab. Incluso. Claro, de kebab. Sin ser tradición en Galicia o kebab. Pero que pode haber unha rosquilleira, unha pulpeira e un kebab? Eso é unha maravilla de la ciencia. Pero vamos ao tema, ese non é ese. Que pasa en Galicia? Hai un botón. Hai no ayuntamiento un botón que cando é o día da festa danlle a jarandan ao campo da festa. E depois reducen. Teñen unha pistola como a que tiña Bulma para facer grandes os coches. E pequenos. A mí isto non me está interesando, está me interesando máis a outra parte. Que parte? O das pirolas. Pois esa é a miña teoría. Como pode ser que en Galicia os campos da festa sean tan chiquitos e o día da festa son gigantes? Iso aí hai unha teoría da relatividade, hai unha falla na física cuántica e o espacio-tiempo podese ver perturbado por tantos e tantos cubalibres tomados en esos lugares. Sin ser eu aquí, Einstein, Que non eres. que non son, Non eres. ni mucho menos un historiador de la física cuántica, pero eu creo que é, eso, eu busco unha explicación pragmática. Coño! Define pragmático, por favor. Cuidado! Cuidado! Pragmática, que sería que veñen os da comisión de festas e arramblan cos eucaliptos todos. Aí está. Que é verdade? Arramblan os eucaliptos todos e... Onde hai un campo de festa con eucaliptos, por favor? Con carballos non hai. Pero con carballo. Os carballos tamén se pañan a tomar polo cua. Que pensas? Pouco campo da festa bichos ti, parece a mí. Botas os paxaros ás escopetas. Pois parece unha teoría buenísima, Esto onde pensastes? E outro día que pasei de lado dun campo de festa e dixo, joder, que pequeno é, e despois acordeime, Dios, isto é grandísimo. Empecé a pensar, ali vomitei, ali dixeronme que non, ali vomitei a tiro, ali o Sabes que pasa? coche de Que ti parece, choque. a ti... Ali estaba Blaso da Panorama un día subido no campanario. A ti parece chegar moi grande, por iso que dices, ali dixeronme que non, ali dixeronme que non, ali dixeronme que non, ali dixeronme que non. O que pasa é que pensas que foi en varios sitios e sempre foi no mesmo. Aquí dixeronme que non, aquí dixeronme que non. Sempre llevou a mesma. Claro! Ah. Pensas que son persoas distintas en sitios distintos e sempre está sempre na mesma tal... Entonces só non me rechazou unha chica en todos estes anos, que guai. Síntome mellor. Ves como todo é relativo? Claro. Vou che contar unha noticia que che vai deixar acojonado. Sale un estudio, que non sei quen se dedica a fazer estes estudios, do que máis se rouba... José Carlos. Sí. Do que máis se rouba en Galicia. Vale? O que máis se rouba en Galicia son licores, aceites, Bien. ibéricos, Bien. chocolate, Bien. polvo congelado Bien. e cuchillas de afeitar. Mm. É todo necesario para facer unha festa, joder. Porque ti, joder, para facer unha festa necesitas uns ibéricos de entrante, un pulpo congelado, é unha festa un pouco mala. Pero bueno. Podes cociñar. Deixes Sí. que se descongele e pouco cociña. Que ignorancia tes, macho. Estás-me dicindo que en Galicia miña nai compra o pulpo para facer bocadillos. Se ten que facer pulpo á feira non compra o congelado, Comprase pulpo fresco. Onde vives ti? Onde vives ti? En Argentina? Nunha casa na que non hai tantos cartos. Está moi amado que podemos. Por favor. Mena. A mí o que me gusta do gallego é que remanga todo eso e manja as cuchillas e ten tantos huevazos e ovarios, porque pode ser para depilar zona vaginal, que non rouba espuma. Eso que lle den polo huevo a cuchilla, toma polo saco, non fai Oba, falta. sangrando por todos lados. Ti non has visto xente que vai en camiseta blanca e leva os papeles de higiénico, o papel higiénico por aquí pegado. De que acorda ese día, o día da festa, depilar o peito. Home, claro. Claro que... Hai que ten que ir impoluto. Sí. Se te depilas media hora antes, xa tes cañutos. Sí. Hai xente que se depila ao momento, está entrando pola porta da iglesia e está se depilando. Como? No coche teño visto eu. Fai moita gracia que hai xente que me teñen dito, sobre todo homes, claro, que me din eu non me depilo porque non sei onde parar.
En Boiro, que chegas a Boiro, para. Estou-me depilando as pernas, donde paro? Porque se paro á altura do cu, teño o cu peludo. Se paro á altura do lombo, teño o lombo peludo. Entonces, donde paro de depilarme? Ou me depilo todo. Entonces, hai esa problemática aquí en Galicia e non se está mirando por eso. É verdad. Que as mentes máis brillantes de Galicia se poñan ahora mismo con eso. Sí, que é Paco Lodeiro, Manolo de Xañiño Lito de Panorama. e ti. Vale. Vaya tándem. Creo que van a empezar a faltar licores, pulpo congelado, aceite. Unha teoría na quitaremos. Esperemos pasar ben, Sí, hombre, eso seguro. Pois sí. Fíxome moita gracia porque o gallego defínese como trabajador, honrado, unha persona que sempre está haciendo cosas. Sin embargo, en canto empeza a roubar, polo que lle rouban a desbrozadora. Como todo cosa de andar de fiesta, de andar de jarana. Sí. A mí gostei moito da máquina de depilar así a toda. Eu creo que debería de se inventar, sabes, as cabuxas que van pola horta cortando a erva. Pois que haxa eso para o corpo. Algo que che vaya polo corpo e que sea como a cabuxa, sabes? Fíxense tal cual, as cabuixas que van pola eira cortando a erva, que parece que van co cortadés das cabuixas, van a comendo. Pero, hostia, está apañada que nin Dios. A erva. Sí. Está apañadísima. Entón non poden inventar algo que che fagas o Que ti quererías unha garrapata que como os que pelos, che coma os pelos. por exemplo. Ti queres alguén que che coma os pelos. Por exemplo. Moi ben, pois sigo buscando. Eu creo que algún pelo xa ten ido, Bueno, Que me parece unha maravilla que o gallego roube todo para a fiesta. verdad. Sí. É bonito, porque é para compartir... Quero dicir, ti non compras todo iso para ti solo, porque é moita cantidad. E sobre todo, sabes por que se sabe que non é para ti solo? Polo das cuchillas. Porque ti para estar ti solo non te compras cuchillas de afeitar. Eso lo sabemos todos. Perdona, pero creo que o estudio refires a que iso é o que máis rouba. Non é que un fulano fora roubar todo eso de cada vez. O gallego rouba todo, de cada vez que vai rouba todo eso. Amigo, Como o xerpa ali, cabala, macho, hasta luego. Quen dixo eso? Non, eu quero pensar que cando se rouba en pack. Como se fora unha cesta de Navidad. Como van ir roubar ao pack? A xente Que se rouba todo isto xunto. Eu quero pensar eso. Sabes? Sabes que o pulpo congelado? Eso é cierto. Que é un dos produtos que máis se rouba. E eu unha vez contou a miña nai e dixen yo, mamá, e onde carallo levan o pulpo congelado? Porque o pulpo congelado? E dixeme, sorprenderíache. Porque tu nai traballa nun super e sabes as técnicas. Traballaba, é verdad. Traballaba e se jubilou. Está máis contenta e radiante que nunca. Por deixar de traballar, Sí. E logo E ti- mira que agora ten que estar máis co meu pai. E aínda así, E logo se te pôs radiante por non traballar, ti por que non estás radiante? Que dixen unha cousa, dixen que o non dir moitas cousas, ese é o pulpo, problema. dixen que o pulpo congelado que a miña nai compraba para facer bocadillos. Non se chamou a atención eso. O bocadillo de pulpo. Eso Eso está ben. é unha maravilla, un Sí. bom peixo. Que opinamos do bocadillo de pulpo? Sabes- Da pizza de pulpo? Que opinamos Eu aí disso? teño un sentimientos encontrados. Sí. Porque por unha parte está riquísimo, pero por outra parte podría ser pulpo á feira. E esa receta xa está perfecta. Por que seguides tocándolle ao pulpo? O pulpo xa está perfecto. Vamos a usalo nas cousas. Sí, como- vamos aos dátiles. Mellorar o tema dos dátiles. Claro. Non, mellorar as cousas que están mal, as cousas que xa están ben. Deixámolas tranquilas. Por exemplo, o pulpo á feira, ya é un 10. Eso, apartámoslo aí. Ahora, vamos a tocar as acelgas. Claro. Collemos as acelgas, pim, pam, pam. O brócoli. Eso. Esas cousas. Eu Eu teño teño botar dúdas. pulpo á pizza é como limpiar a barra con larios. Queda limpia, pero non se aproveitaba mío nun cubato. Non haberá uns nenos en África querendo tomar facer un botellón sin poder. E nos aquí tirando larios na barra. Non haberá uns chavales en África querendo facer un botellón e non podendo porque tiramos os larios na barra. Ya creo que... Por que o repetistes dicindo o mesmo? Para non dicir nenos. Pensei que ibas dicir outro sitio para non ser, sabes? Non haberá uns nenos en... Donde o dijas é insultante. El chiste está perfecto. Non haberá uns nenos en Badajoz. Badajoz non importa a nadie. Di Badajoz. No, porque para min Badajoz e África é prácticamente o mesmo. Xa dixo unha vez, do miño para baixo todo é África.
Bueno, é igual, veña. Vouche contar unha cousa interesantísima. Que non me zoupes. Vouche dar de arte todo o día hoxe. Isto é interesantísimo. Está acabando la Isla de las Tentaciones. Eso que é? La Isla de las Tentaciones é un programa... Sí que sabes o que é. É un programa que hai en Telecinco. Van chavalos cos mozos... A onde carallo van? A vivir. Non, onde te van? A Punta Cana. A Algarve. No, van a Punta Cana, a un sitio así de sol e tal. Van a Punta Cana, non? A tope de... A tope, con todo, a gastos pagos, tal. A gastos pagos? Todo. Me interesa. Ainda lle pagan 1000 euros a cada un. Como? Coita. Por non facer nada? Por follar. Como? A prostitución me interesa. Coita. Entón, vai unha parexa. Atención. Vai unha parexa. A Unha parella? Unha parella. A un resort. A un hotel. A Punta Cana. Que pasa? Podes dicir unha cousa. Que? Ou quítalo o aparato, ou deixas de beber. Non podes estar borracha con o aparato. Sí. Tens que decidirte. Vai la ese. Coita. Vai unha parella a Punta Cana, a un resort, Sí. pero sepáranos. Un vai por un lado, outro vai por outro. O sea, el sueño de cualquier matrimonio. Sí, pero, mellor aún, suben la apuesta. Poñen xente solteira, poñen mulleres solteiras pa onde vai o home, e homes solteiros pa onde vai a muller. Moi heteropatriarcal, pero me gusta. Sí. Super. Non se romperon a cabeza a dicir, ai... Vamos a meter, porque imagínate, vamos a meter solteras e motos de competición. E algún non mira para solteras. Metería como, hostia, que guapa está esta modo. Hostia, mal. Eso é que en Galicia non pode facelo. No, Galicia, bueno, non entendi. Unha leña para picar, unha desplazadora, unha moto de competición, un coche de rally e o Real Madrid en bucle nunha televisión e as solteras en plan... Ana, vouche explicar, porque que fan? Claro, é xente xoven, con ganas de fiesta, e dañe... E follar, non isto non é televisión. Claro, pero que ademais dañe moitísimo alcohol. Ai, que bien. Dañe moitísimo alcohol. Pero é la vida misma. Non fan a de gran hermano, non lle quitan a comida. De momento danlle de comer. Iso é importante. Pero bueno, danlle galletas e zumos destes de naranja de bote, tampouco lle dan moita cousa. Pero iso leva azúcar, e o azúcar ponte cachondo. Non biches nunca rosquilleiras cando se Bueno, pois eso. Espera. Sí. É que, a ver se me entendín eu ben. Hai porque van unha parella ou un grupo? Van varias parellas. Imagínate, 6 parellas. Sí, Pon hotel de lujo, a Sí. comer e beber e bailar. por separado. Por separado, lo que queríamos todos. Por separado. E depois meten chavalitas e chavalitos. Que teñen ganas de follarme. De feito, isto non sei Pero- se son leyendas urbanas, pero eu escoitei que se algún cose... Non sei se será verdade, pero bueno, queda entre nós, entre ti máis e máis os chocoritas, que se algún conseguía follar, que lle pagaban un pouco máis, pode ser? Eu se escoitei, non sei se é verdade. El plus del sexo. Como... Eso sería como sementales. Pero yo empreñou unha 20 vacas, hai que quedar un pouco máis de alfalfa aí, o semental. Tal e como me estás poñendo, se trasca la magedia. Quero dicir, vai a empezar a Pois ver mira, é que che vou cousas. explicar, vai che encantar. Mira, o primeiro día, xa... Non me zoupes. Coita, que quero que me escoites isto. O primeiro día xa o que fan é, están ali as parexas, non, os novios a punto de separarse e ir cada uno para o seu lado, e de repente aparecen as solteiras e os solteiros e empezan a facer un desfile de modelos. Que non van en bata de casa, entendo. A ver, van en roupa de Shein. Non sei se controlas a roupa de Shein. Pois é roupa dos Polón e Maguar. en verano, primavera-verano. É unha marca de roupa que ao mellor non conoce a temperatura menos 20 grados. No, Sí. por lo que sea. Todo é para 20 grados para arriba. Sí, de feito, ti en Galicia esa roupa é difícil de encontrar. Porque, sendo roupa de vestido corto e de tirantes, aínda lle meten a abertura no medio que é como... Ai, nos, Que mal gasto de tela, Dios nos mío. cadrís, no. Lévame o cadrís quente. Eso, Non tía, te pido bragas, pero cadrís quente. 15 de agosto en Galicia, unha fiesta, non podes ir con ese vestido. Non, carallo. Xa, Non podes. ao vermú, a noite xa morres frío antes de chegar. Hipotermia. Pois van aí as solteras e os solteros, e entón chega as solteras e desfilan e din yo soy Laura y te tengo ganas de follar a tu novio y te vas a joder. E colle e marcha.
Laura moi sincera. No, pero di, no, a ver, igual non che digo, pero di, No. Entiendo que con sutilezas, pero... no, chega ali e di, hola, soy Laura, hola, soy Laura, soy veterinaria y te voy a comer toda la anaconda. E colle marcha. Hostia. Pero así, E as outras? E os outros en plan, Laura, a mí comes dúas hostias, non? E mentras Laura fai isto, tan elas dicindo non sei que, e os outros, que menos conozco yo, estaban en plan, Laura está boa, venga, bo Dios, Laura. É un pouco... no, Laura, a veterinaria! É que O nome nunca yo sabe, a das tetas. Vas a ver, ali son todas as das tetas. A veterinaria, claro que me vacune. Va, e as outras. De que vos rides tanto? No, Sí, esa vai. pero sabes a que me recorda? Quítate esa sonrisa, dinlle. Quítate, que te ríes? Quítate esa sonrisa. Como, toma, aí leia. É outro plan, estamos na televisión. A sonrisa levarme quitando ti 20 anos. Va vindo No, porque o bonito é que levan 5 ou 6 meses. É unha relación de verdade. Durame a min máis a min as pilas da Game Boy que esas relacións. Sabes de que me recorda un pouco isto? As feiras de ganado. Pasan a Frisona e te van e vedes, hostia, ten os tetos, ten moi ben, non sei que, hostia, os cuartos traseros ten moi altos, non sei que tal. Unha hora morro vieja gallega, tal, e pá, é un pouco así. E as mulleres tamén están enfadadas, porque podedes acabar aí, vamos a ver os puestitos da artesanía, e acabades de ver as vacas. E que va a ver vacas. Pois é un pouco eso. E depois que me dicías que pellen os homes... Despois veñen os homes e tamén. Hola, son Alfredo. Bueno, Alfie. Porque lle meten así nomes. Son fantasiosos. Son fantasiosos, sabes? Chamas Alfredo e di soy Alfie. E el Alfie. Puedo dicir Antonio. Y soy DJ y con mi música te voy a conquistar. E fan así todo. Al fiqueo, me falta. Ou chega outro e hola, son José Ramón, son mecánico e entón mozo a vivir comigo pa Cádiz. Sin poesía. Sí, a la directa. A la directa. Sin pollo na gaia, o carallo. E claro, e xa... Un mecánico de Cádiz será de planeadora, a mellor. E xa, claro, xa lle cae mal á xente. Quero dicir, os chicos xa lle caen mal aos mozos delos. E ao revés. Están moi preocupados eles por ai, que lle cae mal ao novio de que me quero zumbar. É un programón, Sí, pero van aí a fortalecer a súa relación. Esa é a excusa. Claro. Oh. Porque ao mellor din é que eu non confío no meu mozo e entonces Sempre da mala frase. para que se gane a miña confianza imos vir aquí a concursar. É como amiga, te digo. Tes un mozo que bebe moito, non lle poñas o roncola adiante, joder, tampouco, non? Claro. Quítalle dos peteiros. Bueno, total. Eso é como lle di miña nai. Non confío moito en que meu fillo non se masturbe. Voulle poñer esta película porno a ver como... Claro. Pero está feito para fallar. Está feito mal. O sea, que a excusa é fortalecer a relación. Claro. Bueno. Jefe, voulle joder 1000 euros da caixa e levamos para a casa para fortalecer a nosa relación laboral. Entonces, bueno, como era de esperar, houbo folleteo. Houbo sulfatación. Hubo sulfatación, Hubo chispeo de calidad. hubo tocamiento. Tocamiento. Houbo de todo. Hai jacuzzi, sempre hai jacuzzi. Hai jacuzzi. Hai jacuzzi. E hai unha que está picada porque, é que isto é moi difícil de explicar. Hai unha parexa que se formou na anterior edición. Ela era tentadora. E ora é a moza do tipo, que o tipo deixou a moza que tiña antes por ela que é tentadora. Conoceronse aí. Estou-me explicando? Esta genealogía é máis complicada que a de Juego de Tronos. E 2, non estou familiarizado con el término tentador. Tentadora é o solteiro que vai a conquistar. A tentar. O sea, o que ti tes unha parella e ven outro fulano e intenta xa follar, É só un tentador. ese é un tentador. Ese é unha tentación. Ora chámase así. Home, eu tentación chámolle a comer chocolate despois das 12. Eso en principio, eso é un puerco de ser padre que pone. Pois, hai unha parexa que se formou o ano pasado Entre unha tentadora... e un tipo que tiña moza. E deixou a moza para ir con ela. Non teñen un nombre guai. Non.
Solteros e casados, non sei. As tentadoras e os chacaritas. Os chacaritas. E a tentadora ligouse cun chacarita. Poliouse cun chacarita. Vale. Ela pareceulle mal, bueno, No, eu entendo, a ela pareceulle moi mal que este ano o seu mozo estaba cunha tentadora no jacuzzi onde magrearon eles o ano pasado. Se o fai ela, parecelle ben. Pero se o fai outra, parecelle mal. Isto non se pode tener doble moral. Está así. Isto é Sodoma e Gomera. Total, quería che contar un concepto moi gracioso agora que está acabando. Ai, pero que me está gustando tanto falar de Lei das Tentaciones. Pero é de Lei das Tentaciones. Quero contarche un concepto moi gracioso, que é que, claro, o programa acaba, obviamente, por moito que nos duela, non pode durar toda a vida, porque esa xente ten que ir facer unhas analíticas, unha ITV, unha STS, todo eso. Ten que ir mirarse. Sabes por que acaba? Porque unha vez que xa lle romperon todas as parellas, é como, agora que facemos? Bueno, pois o caso é que, claro, acaba e que pasa? Teño que ir para España. Ai, no! Pensei que todo isto era un plan genial de Perro Sánchez para botalos fora e depois cerrar e a tomar polo cu e que queden por alá en Puerto Rico, en su puta Despois madre. vai de volta para España. Ai, E que pasa? No avión que ven de volta de Punta Gana para España, teñen que vir de volta esa xente para aquí para pero España. veñen todos nun avión? Veñen no mesmo avión as parexas que están xuntas, os que se deixaron e os tentadores todos. Que che parece? Ti dime se non é aí onde había que poñer as cámaras. Van saltar plumas por todos os lados. Porque ao mellor van no asiento de diante liándose dous que se deixaron e despois vai para atrás. Claro, son 12 horas de Ou vuelo. peor, se van en Ryanair van todos misturados e a mellor toca a chica que acabas de deixar. E como son 12 horas de vuelo, ao mellor os primeiros 15 minutos estás liándote con unha e despois vas te liar con outra. É que pasan moitas cousas, está tempo a todo. En 12 horas para un tentador. 12 horas para un tentador non son como as nosas 12 horas, Un tentador en 12 horas se non toca unha teta morre. É como a hora dos cans, multiplícase por 7. Sabes, é moitísimo máis. Sabes como me gusta a min do avión el avión de las tentaciones? El labor de las tentaciones. El avión de las tentaciones. O que me gusta a min é ao mellor un cámara travieso sentándose ali en plan como a ver que cae. E facendo así co codo, en plan, a mí me toco algo. É que aparte non as distingues, A que? Son... Quero dicir... Eu se fora a Lei das Tentaciones, tiñen que levar un cartel para diferencialos. Porque senón eu non sei cal é o meu e cal é o do outro. De verdade, eu digo, son todos iguales, Esa excusa non che colou na festa do San Campio, non che vai colar na Isla das Tentaciones. Pois... Oye, pero ese avión é bonitísimo. Claro. A mí gustame moito o concepto, é máis incómodo que o avión de Lei das Tentaciones. Sabes? Porque iso ten que ser despois, cando en que unha iba a chorar, outros iban follando no cuarto de baño, outro... Pero os tentadores, bueno, por lo menos saliron ao cuarto de baño. Non follaba ali diante de todos. Bueno, que sei, é un dicir. Porque ti imagínate que estás ti aquí, deixáchelo, claro. Eso ten que ter unha cousa. Telecinco, a produtora, compra os billetes e eles teñen bondad de corazón. E eles compran os billetes de vuelta as parellas todas xuntas. Non? Sí. E pones en el 12A e en el 12B a parella xunta. Claro. E entón, a mellor deixácheste, estás a discutir e ven o tentador a zombarche a chavala e ti estás ali en plan, bueno, cando acabedes, quería bailar a bandexa. Pois E o iso. piloto do avión das tentaciones, que será? Bertín Osborne. Seguro que di, en vez de viajaremos a una altura de 14.000 pollas. En vez de pies. En el avión de las tentaciones. En vez de pasar con un carrito con bebidas, pasan a mellor con anillos vibradores, con condóns, sí, con gel efecto calor, efecto frío, claro, con reflex. Dá contratura. Sí. Dá contratura. Sí. Esa xente son deportistas de alto rendimiento del follar. Como? Non, broma. E despois teñen... Eu outro día pensaba e dicía, isto... Son moitos días de festa, de cuates, Ti imagínate que vas... Molaría o concepto de ir a la Isla de las Tentaciones a lesionarse. Rollo. Pedir o cambio. Moncho ten que deixar iba a decir a academia. A villa, chamanlle villa. A villa. A villa playa e villa montaña. Ai, que bonito. Que poético é todo e despois
ir de putas, pero bueno, eso entraremos outro día, que non nos compensa. Que moncho se tuvera que ir, porque imagínate, vai a presentadora, é unha presentadora. Sí, Sandra Barneta. La reconocerás porque non le cae bien a nadie. É a Carla Núñez do reality. Sí. Pois imagínate que entra Sandra e hai un tipo así chorado, que che pasa? E tuve unha lesión. E dille, Sandra, tú veches un esguince de collón, estos son 2-3 meses de baixa, tens que abandonar. Camilla, entramos da camilla. Tens que abandonar a villa. E todos, ai, non pode ser, Dios. Sí. Perdemos unha carreira tan portentosa. Porque se a todo non che contei que despois hai hogueras. As hogueras son un día especial. Sei o que é unha hoguera. É cando te xuntas moitos periódicos e rastrollos e faz unha fogata. En San Juan. Non, pois é eso. E para a hoguera hai que pedir permiso? De queima? Non, que é Punta Cana e non hai que pedir permiso. Non hai que pedir permiso para nada. Non hai que pedir permiso para follarlle en Brown, vas a pedir permiso para un lume. Pois escoita. Fan unha hoguera, explico que é a hoguera. A hoguera é que van, por un lado, os chicos da parella, por outro lado, as chicas. Non me fales así. Tentadores e chicoritas. Vale, pois chicoritas no, os chacaritas. Os chacaritas, van os chacaritas. Ajá. E poñenlle unha tablet. O sea, só están só os chacaritas? Sí. E Sandra. E Sandra. Entón poñenlle unha tablet para poñerlle as imágenes. Como as imágenes? As imágenes do que fixaron as súas mozas. E ven o que fixaron as súas Pero as súas mozas están follando a outra xente, como lle vas poñer eso? Poñenlle ali e dinlle, por exemplo, Telejaita, tenemos máis imágenes para ti. E poñen ao millo un gol de Vinicius. Ai, vouche contar unha buenísima. A ver se ti sabes isto. Nesta temporada as chicas enfadáronse moitísimo porque, atención con esta, un dos xogos típicos que fan os chacaritas cas solteiras, cas tentadoras, é que as tipas se lle poñen enriba a bailar, lle pasan pola boca o xeo por todo o corpo. Un juego típico. Un juego típico entre amigos. Que se pasan o xeo da boca con boca, prerrenlle así en riba, bueno, esas cosas, non? Eso pasa nunha festa en Galicia. O sea, hai escopetazos. O que o fulano se acerca a barra para dicir, dame un hielo, xa lle cae un orcio. Non quero saber nin pa que era, eu non que tiño o cubo tocante. Tal cual. Que pasou esta temporada? Que estaban facendo ese juego típico, xa é un clásico. É un clásico. É como Real Madrid-Barça. Un clásico. Como as galletas danesas azules da lataza. Clásico, un clásico. Pois, Paulse, a tipa ali e tal, sei que... E o tipo, sabes que facía? Follársela. Non. Dicía en alto alienación do Real Madrid. Ai. Porque, según tengo entendido que yo non tenía conocimiento de esta técnica, para non empalmarse, intentan repetir a alineación do Real Madrid e entonces é unha técnica para ir en contra de lo que la gravedad e la naturaleza... No, a gravedad vai en contra, tens que luchar ti para arriba, non lle botes culpa a gravedad. É unha técnica moi socorrida, sí. E as chavales pareceulle fatal. E dixo Sandra, porque está gaidísimo do Real Madrid. E Sandra, pero Era que do pasa? Barcelona, ao mellor. Pero que pasa? Que eso se usa para evitar empalmarse. E eu non sabía eso. Ti tens algunha técnica para non empalmarte? Home, esa técnica é moi socorrida. É socorrida? A de decir unha alineación. A idea é pensar noutra cousa. Pero da alineación do Real Madrid, concretamente, como que era... Era un canon, digamos. Un canon. Era para todos. Era como un... Sí, sabes? E peitando aí a alineación do Superdepor. Sí. Que chegas a Donato e vais hecho un palme, pero vas lo que vale. En que podes pensar para non poñerte cachondo? Home, que a min todo me pon cachondo, porque estaba pensando eu, os pasos para arrancar unha desbrozadora. Ai, o que tens que facer para pasar a ITV? Ah, Pisa embrague, acelera, que eu poño derecha, nervioso. izquierda... Paste nervioso Eu porque mando che meu mandan facelo, parece que vai por temporizador. Eu mando meu pai. Vamos ali, por favor. Aparte teño medo de caer polo buraco. Hai unhas prisas que diste que estamos na Fórmula 1. Non lle cambian as rodas tan rápido a Fernando Alonso, joder. Tranquilidade. Fernando Alonso foi a... acelera, a... e agora dale para arriba, e agora para abajo, Pois eso é o que se pode facer, pensar na ITV. Pensar na ITV. Sabes no que a min sí que me quitaría calquer empalme? Meter o dedo gordo na auga do mar en Nulla.
Iso Pensei que ibas dicir que eu conocía unha chavala que o facía. Meter o dedo en aceite, que había unha chavala que para mirar se o aceite estaba quente para fritir os patacos metía o dedo. Eu conocina. E que tiña o dedo de metacrilato, de pluriletano. Bueno, daba ser... Era efectivo. Claro, as 100 primeiras veces, depois xa non tes dedo. Mira, vouche contar unha cousa que pasou esta temporada, que é que houve unha parexa, a ver, follaron muchísimo, por separado, como os matrimonios. Tampouco sei que hai de raro nesto, pero bueno, follaron moito por separado. Moito o concepto de follar por separado. Eu e o meu home estamos follando por separado. E el non sabe. Non que sei. Pois, ela chegou un día que tiña gana de ver ao seu mozo, a pesar de que se estaba zumbando outro, e sabía que ele se estaba zumbando outra. Espera. E escapou da... Espera. Isto conceptualmente non ten ningún tipo de sentido. Iso pasa moito. O sea, hai aquí Villa Canina e hai aquí Villa Portugal. E a de Villa Canina estáse zumbando a un tentador. Sí. A un bizcochito de chocolate. Sí, bueno. E entonces está a chacarita co bizcochito. Zúmbale. Sí. E aquí, en Villa Portugal, tenemos a rollito de canela zumbándose o outro chacarita. Zámbale. Sí. E entonces esta di, quero ver ao meu mozo. Sí. E parece normal. Explícoche, vais flipar. Escapou da casa e apareceu na outra villa e empezou a correr dicindo quero ver a mi novio, pero así, cas mans para arriba e todo, sabes? Como un meme igual. E a correr, a buscar, a abrir portas e menos mal que non abriu a porta onde estaba ele porque se estaba zumbando a la outra. Mientras ella estaba allí gritando. As tentadoras asustaronse como se viron ao demo. Como cando vestía da comisión de festas vir pola porta. Igual, foi a mesma reacción. En plan, que fai aquí? Eso xa. Compro toda a fantasía. Pero eso xa. Eso pasou. Eso pasou, porque hai... E despois ela quitaron da casa e foron todos á habitación a dicir acabo de vir a túa moza. E... Eu tamén me acabo de vir. Estaba el catipe enriba, tapados con a manta, en plan, que dices? Sí, acaba de vir. E tuveron ali unha conversación de 4 ou 5 minutos e tipo ali Con a pirola introducida. Non, el tuvo a precaución de dicir acabaseme de baixar. Pero non sei salir enriba, tipo... Eso foi moi bonito de ver. Eu creo que estes programas se deberían de poñer na escola para aprender sobre relaciones humanas. Sí. E religión. Máis ben sería máis ben un documental de primates. Eu, sabes, sempre que hai ese programa, sabes en que penso? Por exemplo, o que ten que limpar a piscina. É verdade. Ti creo que se podría facer a Isla das Tentaciones en Galicia? Eu creo que debería ser obligatorio. En Galicia? Sí. Que pasa que, claro, que fan? Ello da Rousa, me cago en Dios. Tens un frío que eses vestidos non se poden poñer, tens que ir un chaquetón. Tens que facela. Por exemplo, ti se faz a Isla das Tentaciones en Galicia, tela que facer no escala. Tela que facer a cuberto. A cuberto, un chicolino, Que teña habitacións arriba, que despois teña unha discoteca, que despois teña unha piscina cuberta, que sea todo un complejo para tal, non podes, porque claro, ou eso, para follar o frío é malo, non agradece o follar. Ou eso, ou comprar as Azores. Por exemplo, apropiarnos delas. Bueno, non está mal. Non está mal, eu creo que como idea non está mal. Sí. Eu opto máis polo escala, porque por aquello de que sabemos onde queda. Entón, habría que poñer o hotel escala. Veña, poñemos o escala. Ou outro, E facemos na Isla das Tentaciones, bueno, pero que é que non conocemos outro. Non conocemos outro que? Outro hotel, non? Bueno, un hotel con piscina, con discoteca e con de todo. Entón, metemos aí xente... Bimba. Tentadores vai a ver. E quen é o presentador? Home, presentador, te digo eu. Eres ti o presentador? Home. Non, terei que ir eu que son borde. Vale, E non lle caio mal a ninguén. eu quedo en plató. Tienes que ir como tomar. Opinando. Se non vamos a faltar así ao respeto, coño, parte máis. Eu sou a presentadora. Pois eso, metemos mucho tentador, xente guapa. Non fai falta que sean guapos, Non é Hostia, en imprescindible. Galicia é imposible non atopar xente guapa. Bueno, vale, pois xente guapa por diante. E despois as parellas. Vale. As parellas sí que poden ser... Guapos todos. Guapos. Guapos todos. A xente quere ver guapos na tele. verdad. Está cansada da galleja, quere ver guapos. Entonces, ti metes aí cantidad Sí. e alcohol. Sí.
non criollo. Porque estou vendo que metedes criollo e depois esa é unha porquería. E aí non é meter churrasco de cerdo, churrasco de ternera e ya. Un licor café, unha crema de brujo, eso Claro. todo. Pouca cerveza. Sí. Pouca cerveza, vamos a cubata. Cubata puro. Sin gas. Tequila, si queremos chupitos de tequila. Tequila. O Entón, tequila é moi agradecido para a locura. para ti o tequila é como un irmán pequeno. É o que lle botas as culpas de todo, verdad? Pois eso, e dixo a verdad, en Galicia non iba a haber sexo. Eso, por los gallegos, que me los conozco yo, non se iba a follar na isla, no Escala de las Tentaciones. No Escala de las Tentaciones non iba a haber ni un polvo. Por que? Porque o gallego é así. Ahora, iba a haber unhas broncazas descomunales. Iba a haber unhas hostias Iba como a haber panes. un viaje. Tiña que estar a ambulancia no porto todos os días, Iba a ser, o día antes de empezar a gravar o programa, iba a ir falar co do Escala e dixer, canto para o hotel. Aí é para alquilar, non, hai mucho comprar porque isto vai reventar por todos lados. Isto vai quedar en cimientos. Pero non van discutir polas parellas, van discutir por... Como? Iago Aspas é mejor capitán. Como que é mellor capitán? É mellor outro, venga, aguenta. E xa pejan, É verdade. Sí, ou a mellor... Eu quero churrasco de pargo, pois é de ternero. Que des ternero? Me cago en teo. Ternera non é churrasco, é un chuletón. E mira que me voy a zumbar a tu novia. Vai, hostia, vai, que estou aquí con este tipo de... Sería así. Sería así. E, pois, por exemplo, das hogueras. Porque Claro, as hogueras faríanse... o concepto hoguera... A hoguera é o que se aproveita para facer o churrasco, unha parrilla. En vez de facer as hogueras, faríamos a parrilla de las tentaciones. Claro, entón estarían os tipos, Facendo o churrasco. cada un facendo o seu como lle gusta a él, porque un gustaría antes, outro despois, outro gustaría... Entonces chegou ali que sou a presentadora e díjolle... Tenemos máis imágenes para ti. Todo ahora co churrasco. Non me saques o... Primeiro é a carne, hostia. Que imágenes ni que virgen. Se fodeu. Pero a carne, que? En fría, tia. Hostia. O gallego sería... Tenémonos imágenes para ti. Mari Carmen, pásame o vaso, sí. Me cago en Dios, casi se la zumba. O gallego, por esto, xa armaría un Cristo descomunal. Sería, por favor, pídelle, por favor. A mí non me pideu por favor en su vida. Pásame sal, por favor. Ai, cando chega a casa, me cago en Dios, que nunca lle bota sal ás patacas, que lle tan ben así, ahora botalle sal, ahora gustenlle con sal, ahora gustenlle con sal, traimo pa aquí, que fumo xa, o gallego é así. Mira bailando, non bailou en su puta vida, que teño lle dito que me leve a clase de bachata, non me quixo levar, e ahora con esa puerca a bailar, me cago en su puta madre cando ganche. Eso sería la escala de las tentaciones. Claro. Sería terrorífico. Non se follaría e sería moito máis espectacular. Moito máis espectacular. En vez de vir nun avión despois de volta, veñen... Cada un no seu coche. Que o gallego vai no seu coche onde sea. O gallego leva o coche. Mira que vos poñemos autobús. Non, eu vou no meu coche. Vou chegar a marchar antes que... Sabes o que pasaría no escala de las tentaciones? Que? Que con quen se veu, vais para a casa. E da igual que se follara a 15 e que estés amargado. E o que pasara. Ao acabar, quero volver con ella, pero fodeuse hasta as cámaras. Me dá igual, vou con ela para a casa. Porque eu agora xe lle presentei a meu pai, está vindo á festa, e a min é máis follón buscar outra, que xa nem con esta e pa'lante. Non, é máis follón quitar o plato da mesa. Que agora xa é par, e doi un disgusto a miña nai, que éramos pares, que daba a mesa bonita. E aparte eu teño 12 tías, como lle explico a todas? Teño que andar, non, deixei, non porque se follou a outra. Rampenme a cabeza. Prefiero seguir. TVG, hola, tenemos una propuesta para ustedes. Non, porque No hai... pedimos prácticamente nada más que mucho dinero. Home, eu pido un faldo considerable. Home, pero te sería esa cara. Si ser presentadora da escala de las tentaciones é de riesgo. Podes saltar corrido a un ollo e quedas ceja. E se esa presentadora podes participar? Se estás pensando en follar. Non, home, non, pero te imagínate que o mellor pasa. Que había un chico moi atractivo. Ou unha chica moi casquivana e tienes que zumbar. A cauchicito, non lle poño cancelas ao género. No, é verdade, Sí. No escala de las tentaciones, todo para adelante. Todo para diante, e nada Todo. de homes e mulleres. Porque me teño que liar eu con a mí, se me quero... Xa hai unha chavala que está máis guapa que... Home, hai que poñer uns límites. Para mí non.
Pongan así límites. E eu faría un día da semana que fora un grupo a tocar ali música, el grupo Trébol, el grupo Home, Tic-Tac. é un programa da gallega. E Como vai ver unha orquesta? Eu xo daba por supuesto. Unha orquesta e facendo unha tortilla, iso é da base. Aí empeza. Primeiro tes eso e depois montas o programa ao redor. Pero sabes que pasa? Que eu pensei que iba a ser os que participaran. Os músicos... Algo iba a ser da orquesta, algún tentador. No, temos que evitar eso. Vale, no, os das orquestas só van a tocar. Ten que ir a participar, ten que ir xente amateur. Amateur, nada de profesional. O sea, tentadores profesionales, no. No. No, home. Que che dicir, no. No. Bueno, pois con esta proposta, por mí xa o deixamos aquí. Sabes que me pasa? No, eu non sei como é na Isla das Tentaciones, pero en Gran Hermano víase o negro así, o negro, fíjame, blanco e negro, víase facer así o edredón. Entón, se imaginamos que se hai dous en Galicia, no escala de las Tentaciones, se hai dous follando, desde a outra habitación hai un dicindo ¡ay, me cago en día! ¡Abrázala! ¡Dios! É que eso fan moito, que están a follar para despois salir e dicir sí, vemos de follar. Están ás prisas para despois ir cascarle ao resto. Eso é como Galicia tal cual. Teño visto a xente chegar a correr, chegar á festa de volta en plan xa acabache, sí, xa acabei. Non é boa acabar rápido. Había que contalo. Claro. Sí, a verdade que sería perfecto. Bueno, a ver se temos suerte. Deixamos aquí esta idea totalmente gratis polo ben de Galicia e da nosa cultura. Gratis? Perdona, pero que na miña familia... Non, gratis. A ver, a idea... Na miña familia temos un problema, non podemos pronunciar a palabra gratis. Nin comer pulpo sin ser congelado. E por eso necesitas cartos. A miña religión prohíbeme facer nada gratis. Lo siento mucho. Vale, pero eu non... o meu abuelo. Bueno, pois, el o cobra pola idea e eu por presentar. Ti non ibas ir gratis. No, dixen a idea. A idea. Bueno, pois eu creo que xa está. Sí? Sí. Pois pa'lante. Por mí xa estaría, vemos as semanas que ven, se Dios quere. Nunca sabemos cando vai ser a próxima. Virgen do Carmo. Como era isto? Chausillis. Frímbele!